Moi boa noite, que tal? É venres, toca pechar semana, facémolo como fixemos cada día dende os informativos da noite da televisión local. E hoxe comezamos falando, na primeira información, dunha data moi próxima, o 8 de marzo. Un 8 de marzo, Día da Muller, para que o Concello das Pontes preparou un amplo, variado e denso programa. Comezamos. As Pontes volverá a volcarse coa celebración do Día Internacional da Muller. Vai ser da man dun ambicioso programa de actividades para todo tipo de públicos e que lidera a Concellería de Benestar Social. Teatro, música, talleres formativos para escolares e público en xeral e diferentes actividades que este ano levan por lema Camiños de Igualdade, Pasos de Liberdade. E que durante todo o mes de marzo teremos distintas propostas dirixidas a sensibilizar sobre este tema a cidadanía máis nova e tamén os adultos. Un traballo que non queda tan só nos días ao ano, xa que tal e como apuntou a Edil Tania Pardo nos seus estudos, dende o seu departamento a busca de sensibilización da sociedade en prol da igualdade real entre homes e mulleres é cousa dos 365 días do ano, con actividades que chegan a todos os grupos sociais, malia que agora en marzo cando se lle dá maior visibilidade. Primeiro recordar que a área de igualdade fai o seu traballo de maneira transversal durante todo o ano. Temos posto en marcha o cuarto plan de igualdade do Concello das Pontes e estamos ten varias liñas estratégicas nas que estamos facendo varias accións. En breve vamos a ofrecer unha formación ao persoal municipal que introduzo así porque pode dar a sensación de que só facemos cousas, non? Cando chega o 8M. O 8M é unha data para conmemorar e para visibilizar. É un tema que hai que traballar durante todo o ano e dende todos os ámbitos. Entón, partindo desa base, evidentemente, como cada 8M, temos preparada unha serie de actividades. Este ano, baixo o lema Camiños de Igualdade, Pasos de Liberdade, hai que seguir traballando nese camiño para conseguir esa igualdade que moitas persoas pensan que acadamos ou que estamos preto de acadar e que para nada é así, é todo o contrario, non? Estamos a sufrir amenazas de retrocesos e nunca, o sea, máis que nunca temos que estar unidos toda a sociedade para conseguila. Preparamos unha serie de actividades dentro do ámbito cultural, musical, educativo e para o público en xeral. As actividades dos centros educativos van dirixidas máis á primaria. No caso do 25N facemos máis obradoiros en secundaria, en este caso diriximos máis á infantil e primaria porque creemos que aí, na base, onde hai que traballar. Son actividades, como decía antes, obras de teatro, contacontos, e temos tamén unhos obradoiros dirixidos a quinto e sexto de Medrar en Liberdade, que tratarán sobre autocoñecemento, a base e o respeto, e faremos nos 3 centros educativos de primaria. O vindeiro 6 de marzo botarán dar un listado de actividades nas que atoparemos dende o Teatro da Formación Sarabela e a súa particular visión da cincenta que non quería comer perdices, ata un obradoiro de solo pelviano ou unha sesión musical dedicada a mulleres galegas, neste caso dedicadas á música, que vai encabezar Carmen Tubío Barreiro. Iso sí, os principais protagonistas serán os escolares de primaria, con diferentes espectáculos didácticos e sesións formativas dirixidas a fomentar a igualdade e o benestar. E co traballo cos máis novos é un dos piares fundamentais das políticas municipais neste eido, unha tarefa que non é sinxela, tal e como recoñecía a concelleira, pero si moi demandada polas familias e centros educativos. Cando falamos destes temas, non é falar de algo que nin todo o mundo ve igual, nin é fácil de tratar en todos os ámbitos. Entón, sempre se intenta traballar dende o respeto, por suposto, de todas as persoas participantes, os seus coñecementos e os seus intereses, e a resposta eu creo que é boa, tendo en conta a temática, non? Non todos os temas son igual de sinxelos e atractivos, por decirlo así, cando ti vas e te apuntas a algo, pero eu creo que cada vez ten máis interese, O que ten moi boa acollida, atuvo sempre, é os centros educativos. Nos demandan non só dende a programación que temos preparada durante todo o ano, sobre todo con motivo do 8M, do 25N, que traballemos temas de educación en valores, de igualdade, de prevención, de outras temáticas que falamos despois, de acoso, están moi preocupadas, e as familias tamén.
e as familias tamén. Entón, pois agradecen que hai iniciativas para traballalo. Unhas teñen mellor acollida e outras, un pouco máis floxo, pero porque non é un tema sinxelo. Tania Pardo puxo en valor o traballo que se presta dentro do Centro de Información á Muller e o Servizo Xurídico con asesoramento, información e intervención durante todo o ano. A isto hai que sumar o gran respaldo e labor das entidades da vila, dende clubes deportivos ata asociacións de veciños ou culturais, sen esquecer centros educativos, e os que a Edil lles recoñeceu o importante papel que representan socialmente, nun momento tan delicado como actual, no que se está a retroceder en dereitos e polos que é necesario seguir a loitar da man da sensibilización tanto das xeracións do futuro como dos que xa son adultos. Actualmente hai en marcha un protocolo por se producir algo de emerxencia co encoro da Ribeira, como acontece con todos os encoros galegos. Ademais de podernos facer con esa información xa detallada, hai que apuntar que puntualmente, máis ou menos coa periodicidade anual, vanse facer unha serie de simulacros. Temos xa o vindeiro. A Xunta de Galicia, ao beiro da Consellería de Medio Ambiente, vai realizar a vindeira semana unha nova proba de funcionamento das sereas do encoro da Ribeira, dirixidas a alertar a poboación no caso de perigo por colapso e ruptura da presa e a verificar a operatividade técnica deste sistema. Así, o mércores día 25, segundo o bando recentemente publicado no propio Concello, volverán soar os sinais acústicos dirixidos a alertar a veciñanza, sobre todo a que reside nas beiras do propio Eume e que sería máis afectada no caso de producirse un incidente na presa da Ribeira. Ao igual que en anos anteriores, póranse en funcionamento as sereas ubicadas a carón do propio encoro, no Pobo do Muiño e na rúa Alcalde José Viraboi Pajón, nun horario que se dará a coñecer a semana que ven para comprobar o seu correcto uso, o tempo que tamén permitirá que a veciñanza recoñeza este sinal de perigo. Esta proba non terá maior incidencia na actividade habitual da veciñanza, máis aló destes sons acústicos durante uns minutos e que tamén se van realizar ao longo dos vindeiros días nos outros 40 encoros que se atopan esparexidos por toda a xeografía galega. Continúa o programa de compostaxe na casa. Temos novas iniciativas dende o Concello que promove esta iniciativa. O Concello das Pontes segue a traballar arreo na súa nova iniciativa dirixida a fomentar a reciclaxe dos restos orgánicos. De feito, a vindeira semana vaise celebrar un encontro no local social do colectivo Vincallo para repartir os primeiros composteiros domésticos e tamén para dar as indicacións e informacións necesarias á veciñanza que desexe sumarse a esta iniciativa. Pero ademais desta convocatoria, e coa fin de reforzar esta campaña de recollida selectiva, os días 15 e 16 do mes que ven vanse organizar dúas accións informativas para a veciñanza. A primeira delas, o 15 de marzo, virá da man da instalación dun posto informativo coincidindo coa feira quincenal e que vai estar operativo neste caso dende as 10:30. Neste espazo, a cidadanía poderá resolver dúbidas, recibir asesoramento personalizado e coñecer de primeira man o funcionamento do contedor marrón e do sistema de compostaxe comunitaria. Xa o día 16 de marzo, arrincará un dispositivo informativo porta a porta en o que un equipo percorrerá o municipio para facer entrega dos kits do residuo orgánico nos fogares e ofrecer explicacións prácticas sobre como separar correctamente a materia orgánica no ámbito doméstico. A semade, tal e como apuntábamos previamente, o venres da vindeira semana ás 6 da tarde, no local social da Calda Velaíña, terá lugar unha sesión informativa sobre a compostaxe doméstica e o reparto de colectores. Unha cita na que aínda é posible anotarse no 647 521 464 ou ben enviando un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal. Está definitivamente aprobada a RPT, a Relación de Posto de Traballo do Concello, que redundará nun mellor e máis axeitado e máis directo servizo, sobre todo máis práctico, para a cidadanía. A Relación de Postos de Traballo do Concello das Pontes sumou hoxe un novo paso mediante a publicación do documento definitivo na edición desta mañá do Boletín Oficial da Provincia. Tras recibir luz verde en sesión plenaria o pasado mes de decembro e tamén responder as diferentes alegacións recibidas, as cales foron estimadas, desestimadas ou estimadas parcialmente, o novo documento, que tamén recolle as novas alegacións aceptadas, dará lugar a un texto xa definitivo que se pode consultar na web da Coruna.gal. En canto á súa entrada en vigor, está previsto que se faga efectiva cos orzamentos de 2026 e con carácter retroactivo a 1 de xaneiro deste exercizo. Na man deste documento, o Concello das Pontes conta cunha estrutura municipal clara, con funcións detalladas e responsabilidades específicas para cada posto de traballo, o que, segundo apuntaba Dilana Pena hai uns meses, implica unhas condicións laborais máis xustas para todo o persoal e tamén melloras salariais, ao recoñecer funcións que ata agora non estaban formalmente recollidas. Segundo a Concellería de Emprego, esta ferramenta consolidará un cadro de persoal estable, profesionalizado e mellor organizado, garantindo que todos dispoñan dos recursos necesarios para desempeñar a súa labor con garantías e que tamén vai redundar neste caso na mellora dos servizos á cidadanía.
Vimos de case rematar o Entroido, non é exactamente así, porque en moitos sitios en esas celebracións aínda esta fin de semana, en Asponte non íamos ser menos. Desta vez, parece que agardamos a que fixera o bo tempo e temos o baile de Entroido de peche, esta mesma noite, en nada. Aspontes vai despedir esta noite o Entroido tal e como se merece, damando unha festa á altura coa que dicir ata o ano que ven a Don Carnal. Así, na carpa instalada no patio do Colexio de Santa María, esta noite imos contar coa actuación da Orquestra Marbella. O Departamento de Cultura confiou na agrupación pontevedresa para pechar estas celebracións e no seu de Cartoon Tour, un espectáculo diferente no que se mestura música en directo, animación e unha escenografía temática do máis moderna. Cati Méndez, Raúl Campo e Lidia Alvariñas porán as voces aos temas da formación de Pontevedra que dende 1998 é unha das xa clásicas nos cartéis das verbenas galegas, grazas a un repertorio onde os temas máis actuais comparten protagonismo con pezas tamén do máis movidas pero de outras décadas. A actuación dará comezo dentro de hora e media, ás 11, con entrada totalmente gratuita e, por suposto, coa opción de que todos aqueles que se animen a chegarse disfrazados volvan sacar do armario o seu traxe para desfrutar desta última noite do Entroido Pontés. Máis citas de Entroido e máis citas de música, pero cos máis novos e as máis novas da casa, coa Escola de Música da Banda que nos ofrece un concerto de Entroido. A música non só vai ser protagonista esta noite co baile de disfraces que organiza o Concello en Santa María, senón tamén o eixo central da programación cultural de mañá sábado, grazas á Escola da Banda Cultural e Recreativa. E que tras dunha semana de audicións, na que quedou reflectida a evolución dos alumnos e alumnas das diferentes disciplinas, para a mañá tocar a festa de Entroido no seu local de ensaio. A proposta da que poderán desfrutar familiares e amigos consiste nun concerto de Entroido que protagonizarán os estudantes das modalidades de música e movimento e de conxuntos, e aos que, como fin de festa, se vai sumar a banda xuvenil. O recital será de entrada libre, arrincará ás 5 da tarde e vaise celebrar na antiga biblioteca do Colexio de Montecaxado. Tamén temos celebracións veciñas no Entroido, temos os cocidos que se celebran en diferentes asociacións, desta vez falamos dunha para que aínda podedes anotarvos, a das campeiras. O Entroido tamén se deixa sentir nas diferentes entidades veciñais da nosa vila. De feito, nestes días atrás, houbo colectivos como Lembranza da Vila que organizaron un xantar típico destas datas e onde o cocido foi o prato estrela. Unha festa gastronómica que o vindeiro 7 de marzo tamén se vai desenvolver na Asociación de Veciños das Campeiras, xa que no seu local da Rúa Covelos tamén toca festa con baile e, por suposto, cun bo menú do que desfrutar. A convocatoria arrincará ás 2:30 da tarde e contará con cocido completo, sobremesa e bebidas, ao que seguirá un baile co que alongar a xornada da man da música e da voz de Aixa Romai. Os tickets xa están á venda na tenda de electricidade Licio Gómez a un prezo de 20 euros para socios da entidade e 30 para as persoas non asociadas. As prazas son limitadas e o período máximo para adquirir unha entrada será o 1 de marzo. Iso sí, de contar con máis inscripcións que prazas dispoñibles, terán prioridade os socios e socias do colectivo. E como hoxe é venres, temos que dar conta do que doi de si a xornada de onte de Xoves na Biblio, coa visita de Paula Carballeira. Xoves na Biblio recibiu onte por todo o alto a unha desas grandes contadoras de historias. Unha das figuras da literatura e dramaturxia de Galicia que en cada espectáculo que protagoniza logra o maior dos premios, a atención inalterable do seu público. E que Paula Carballeira é capaz coas súas historias de sumerxir os asistentes ás súas actividades nun mundo máxico, do que os propios espectadores se convirten en protagonistas activos da historia, e onte non foi unha excepción, porque a escritora de Fene lograba triunfar cos máis novos da man de 3 irmás, 3 camiños e 3 grandes perigos. A historia recolle a 3 personaxes en nome, 3 irmás que deberán afrontar 3 problemas distintos e dun xeito totalmente diferente. Iso sí, as protagonistas contan coa axuda do público, neste caso os nenos e nenas das Pontes, que onte se pasaron pola Casa do Peso para adentrarse nesta historia que ten algo dos 3 porquiños, pero coa maxia e creatividade que Carballeira aporta en cada unha das súas propostas. Unha sesión de contacontos que vai máis aló dun artista recitando unha historia sobre o escenario e coa que é imprescindible a cooperación do público, algo que a Paula Carballeira non lle é alleo, porque en cada actuación é capaz de meterse no peto a grandes e pequenos. Eu quero esa casa. Mirou de quen era, viu a sentir máis traballando, foi onde eras e dixolles: señoras, señoras, señoras. E sentir máis miraron para aí, pois, que? Señoras, canto me piden por esa casa? E as 7 irmás, como a ti,
cando elas foron traballar, aquel home saiu onde estaba, sacou unha caixinha de mistos, prendeu o lume e achegou o lume á casa. A casa era de madeira, a casa empezou a arder. E as sete irmás que estaban traballando, de repente, que tiñan o olfato, dixo: "Ei, que a casa se queima, que a casa se queima!" E a irmá inteligente dixo: "Que vaya máis rápida." Pero a astuta dixo: "Que non vaya soa, que vai con quen saiba facer maxia." Aquí, quen de nós sabe facer isto con sonido? No, yo no, un poquito. Sí, ven como. Sí, pero xa ven como te chamas. Matías, ven Matías, vamos alá. Así que, a ir máis rápida con su avión, colleu que sabía facer maxia e fueron a toda velocidade. Preparado, Matías? Vamos a correr. A la fortaleza. Vamos a acompañar a Matías, 1, 2, 3. Empezou a chover. Tras desta visita, a vindeira semana xoves na Biblio cambia de localización e tamén de temática, porque se sube ao escenario do Auditorio Municipal a Lobi dende as 6 da tarde da man de A Banda no Rock, un proxecto dirixido por Cris Collazo e no que vai contar coa axuda dos alumnos, mestres e familias do Conservatorio de Música. Como sempre, a entrada será gratuita ata completar aforo. Quen tamén ten unha reunión mensual son as quedadas leneiras que organizan dende Puntadas con Agarimo. Ademais, teñen pendente tamén inminentemente dende podes anotarvos un obradoiro de croxet. A igual que da man do baile de Entroido co que o Concello vai pechar estas festas, o colectivo Puntadas con Agarimo vai dedicar a súa tradicional quedada laneira mensual a estas celebracións. Así, este mesmo domingo, no local social do colectivo Vincallo, na Calda Velaíña, van organizar a súa típica xuntanza mensual, pero iso sí, co aliciente de que todas as persoas participantes que así o desexen poderán achegarse disfrazadas. Con respecto á convocatoria en sí, será semellante a citas anteriores, porque cada participante poderá traer a súa labor, sexa de calceta ou ganchillo, e ali compartir consellos e técnicas co resto de integrantes do colectivo. A xuntanza desenvolverase de 4 a 7 da tarde, como apuntábamos no local social Vincallo, e para anotarse abonda con telefonar o 654 96 1505. Repasamos tamén, como cada venres, o cine da fin de semana. Dobre sesión o sábado, sesión única o domingo e 2 películas para a xente máis miúda da casa e para os maiores. O cine vai ser un dos grandes atractivos da programación da fin de semana e no momento o Departamento de Cultura ofrece a oportunidade a grandes e pequenos de pasar as 2 vindeiras tardes con entretidas e populares apostas cinematográficas. No caso do público máis novo, teremos sesións mañá e o domingo ás 5 da tarde coa película de animación Como Cabras, un filme dos creadores das exitosas guerreiras do K-pop que volve á gran pantalla cunha historia de superación protagonizada por Will, unha cabuxa que soña con ser xogadora de ruxebol, un xogo semellante ao baloncesto, pero no que os xogadores son grandes e feroces animais. ¿Más viejo? Sí. ¿Más grande? No tanto. La vida no ha sido fácil, pero sigo adelante. Yo creo en ti y te echo un bocata. ¡Mira! ¡Ups! ¡Qué fallo! Lo siento mucho. Desde que tengo memoria he querido jugar al rugbyball profesional, donde los animales más feroces compiten en los estadios más peligrosos. ¡Au! ¡Y llevan 4 mascotas este año! Pero hay un problema. ¡Los canijos no saben jugar! ¿Queréis apostar? ¡Ha palmado contra una cabra! ¡Hola, Will! ¡Eres la dueña de los pinchos! Al no haber ganado ni un partido en todo el año, tú podrías ser justo lo que ahora necesita este equipo. ¿Has fichado a una cabra? ¡Hey! Me lo voy a comer. Está bien. ¿Listo para conocer al equipo? Esa es Jet, una leyenda, pero se toma las derrotas demasiado a pecho. Lenny, le cuesta un poco centrarse. Perdona, ¿decías algo? Archie, toma un ejemplo como padre. ¿Qué dijimos de los niños en el vestuario? ¡Me lo he tragado! Esa es Olivia. Hay que quitarle el móvil. ¡Oh, no! Y modo, que no sé ni qué es. ¿Pero qué? Es mi pellejo. Aquí no pintas nada, cabra. Eres demasiado bajito. Mi madre me dijo que si alguien podía cambiar este deporte era yo. Y quiero que tenga razón.
Como dicíamos, como Cabras, proxetarase mañá e domingo ás 5 da tarde e conta tamén como aliciente coas voces de Leo Harlem e do xogador profesional Juancho Hernán Gómez. E para o público adulto, temos unha comedia da man de Paco León. Trátase do éxito A ida e vuelta, o regreso neste caso en pantalla grande dos habitantes de Esperanza Sur con Carmen Machi á fronte e mediante un filme que recolle a grabación do último capítulo da famosa serie de Telecinco. Pues no, nadie me ha dicho nada. Que yo termino esta semana, eso lo sabe hasta el tato. Ahí lo dejo. Qué pena nos da que te quieras ir. ¿Pero qué es lo que me queréis decir? A ver, hoy en día pues tenemos posibilidades técnicas que nos permitirían seguir con el personaje poniéndole tu voz y tu cara a otra actriz. ¿Pero por qué no me matáis normal? Yo también me quiero ir. Mira, yo no sé cuánto tiempo más piensas tú estar haciendo de Luisma. Yo necesito hacer otras cosas, ¿me entiendes? Tú no haces teatro, ¿no, Miren? No, a ella le gusta más el cine. ¿Tú eres enana? ¿Te le has preguntado que si es enana? Avisa de comer, igual tiene gusilla. Tengo cacahuete, pero tíraselos al aire, que no pierda el instinto de cazar. El deepfake este, ¿qué coño? Pues es que Por favor. Ahora me toca a mí. ¿Tú crees que este va a ser el último capítulo? A ver si no va a calentar y va a querer candela. ¡Pues no lo follamos! ¡Que para eso tengo pareja abierta! A mí que la ultraderecha me lo pone con la cresta de un gallo. tengo clarísimo que este es el personaje más importante de mi carrera. Todos nos equivocamos. Eduardo Casanova, Miren Ibarguren, Marisol Ayuso, Pepe Villuela e Canco Rodríguez completan o reparto desta produción que será protagonista das sesións de mañá ás 7:30 da noite e do domingo ás 7:30 da tarde. Como é habitual, as entradas xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén na billeteira da Casa do Peso a mesma fin de semana, 30 minutos denantes de cada unha das proxeccións. Volve o waterpolo de máxima competición As Pontes, o Campeonato Galego Infantil dispútase na piscina municipal. Hoxe mesmo presentábase. As Pontes acollera esta fin de semana o Campeonato Galego de Inverno de Waterpolo en categoría Levin Mixta, unha cita na que van competir un total de 9 equipos de diferentes puntos de Galicia. A Dil de Deportes, xunto co presidente da Federación Galega de Natación, presentaron hoxe aos medios unha cita na que van participar preto de 140 rapaces e rapazas na busca do cuarto trofeo autonómico en xogo deste ano, despois do Campeonato Galego Benxamín que hai uns días se celebrou en Padrón e das Copas Xunta de Galicia en categoría senior masculina e feminina. Elena López e Juan Carlos Brión deron conta da boa sintonía entre Concello e Federación e que volve permitir que a piscina municipal da nosa vila sexa escenario dun dos grandes eventos deportivos do calendario autonómico do waterpolo de base. Unha confianza nun municipio como é As Pontes e nas súas instalacións que agradecía a Concelleira de Deportes. Dende As Pontes somos unha vila, penso que uns anfitrións que sempre intentamos, no, dar a benvida a propostas que nos fan. En este caso houve moita tradición tanto na natación aquí da vila, nesta piscina, entonces queremos retomar. Tamén o Club Trieume está facendo unha labor na escola de natación e volve a haber ese xermen así de nadadores e nadadoras, así que esperemos que sí, que vayan xurdindo moitas propostas en torno a esta instalación deportiva. Neste senso, o presidente da FGN daba conta do bo trato que reciben cada vez que pisan a nosa vila, onde todos son facilidades á hora de poñer en marcha este tipo de citas que moven non só a máis dun cento de xogadores e xogadoras, senón tamén a familias e seguidores desta disciplina. As Pontes témolo como un referente para o waterpolo. Bueno, desde que contactamos aquí con Elena, co Concello de As Pontes, pois o trato sempre foi exquisito e, bueno, a nós donde nos dan facilidades para albergar estes campeonatos, pois por nós é fantástico. Ademais, a piscina reúne unhas condicións maravillosas para a práctica deste deporte e nos encantados de acercarnos aquí co waterpolo. Oxalá fora un punto de, digamos, un epicentro do waterpolo, sobre todo en categorías máis pequenas. Nos encantados de vir aquí. Así as cousas, por As Pontes van pasar o waterpolo Pontevedra Gafos, As Mariñas, o Náutico de Vigo, o waterpolo Pontevedra Lérez, o Rías Altas da Coruña, os equipos de waterpolo Santiago masculino e feminino e o Clube de Marina Ferrol. 9 escadras que loitarán mañá na fase de grupos por lograr os mellores resultados de cara xa ás eliminatorias que se disputarán o domingo. 2 intensos días nos que veciños e veciñas tamén poderán achegarse polas instalacións da piscina municipal para desfrutar dun deporte espectacular, trepidante e en verbas de López e de Brión dun espectáculo que se vive dende os primeiros compases.
que se poden achegar aquí á piscina, agradecerei tamén ao persoal da piscina a súa colaboración para cubrir todas estas horas de deporte nesta instalación, que eu penso que é bonito de vir ver, quen non o coñeza, porque sorprende, a verdad que é un deporte que facilita moito a participación, estás moi encima do vaso, é moi chulo. Oxalá viñeran nenos de por aquí que viran este deporte, porque a verdad que é un deporte de agua, pero que ten un símbolo que é o balón que sempre lle gusta aos rapaces e, bueno, a verdad que é interesante velo. Con respecto aos horarios, mañá os primeiros encontros arrincarán ás 10:30 ata 1:30, xa a tarde a competición reanudarase ás 4:15 e para o domingo quedan as eliminatorias que botarán a andar ás 10. Para as 3:15 están programados os encontros polo terceiro e cuarto posto, mentres que a final terá lugar ás 5:15 e a entrega de trofeos contra das 6:15. A entrada será libre. E quédanos repasar tamén a xenda deportiva da fin de semana. Logo do parón de Entroido, volvemos coas diferentes citas deportivas dunha fin de semana que xa comeza hoxe mesmo canto aos partidos dos nosos equipos. A crónica deportiva da fin de semana arrinca con nova cita para o CD As Pontes, que volverá ter diante un equipo coruñés tras caer o pasado domingo co Oural. Os de Joaquín Breijo resplázanse neste caso o domingo ao campo da Torre, onde ás 4 se agarda o equipo herculino e que tamén leva 5 xornadas consecutivas sen gañar. Xa as 5, pero nas Pontes teremos o choque entre o equipo senior feminino e o Marino de Mera. E para mañá temos o encontro entre o Xuvenisa e o Cariño no Poboado dende as 4. Na mentras o equipo B viaxa a Gándara, onde os agarda o Libunca dende as 6:15. Tamén xogan lonxe das Pontes os cadetes, o sábado domingo ante o Narón, ás 10, na mentras que os B adiantaron esta tarde o seu choque tamén con Narón. Pola contra, o equipo de veteráns exerce de anfitrión esta xornada porque recibe o domingo ás 11:30 no Poboado o Penouquería. E xa en infantís temos encontro mañá para os B ás 6 ante o Caranza na casa e saída para o conxunto feminino, que viaxe a Culleredo domingo para medirse o Sportingburgo dende as 12 do mediodía. En Alevíns, mañá ás 12, os A xogan na Gándara co Racing e os B ás 10:30 co Irmandiños. En categoría Benxamín, os B xogan como locais mañá ás 11:30 co Numancia de Ares e os A xogaron esta tarde ante o Clube de Campo. En prebenxamíns, os A viaxaron esta tarde tamén a Ferrol e os B disputan mañá a xornada de Liga no Poboado dende a 1:20 ante o Valdoviño. En fútbol sala, o Esteo xoga mañá na Fraga ante o Noia dende as 6:15, na mentras que o equipo B terá como rival o domingo ás 7 o Estrada. Os cadetes tamén xogan o domingo ás 4 na Casa do Parrulo e os infantís viaxan a Coruña tamén o domingo dende as 6, onde os agarda o 5 Coruña. Xa unha hora denantes, no mesmo escenario, teremos o choque de Alevíns entre Esteo e 5 Coruña. En Benxamíns temos encontro mañá ás 5 na Xunqueira entre os Pontes, neste caso o Esteo e a Unidade de Fene. Con respecto ao Lago Sport, o primeiro equipo xoga en Ponte de Ume mañá ás 7:30 e as rapazas visitan o domingo ás 5 o Leis. Tamén o domingo temos encontro dos cadetes A ás 4 ante o Galicia Gaiteira e ás 6:20 dos B ante o Freixo. Na mentras os Alevíns A reciben o Hércules mañá ás 8 e os B visitan o Parrulo de Ferrol o domingo dende as 11. Tamén o domingo xogan as rapazas de Alevín ante o Lugo dende as 6:15 e en Benxamín temos o sábado domingo ante o Parrulo a 1 e os B tamén o domingo pero ás 5 da tarde en Monte Caxado ao Ares como rival. En prebenxamíns, os A reciben o domingo ás 6 a Santa Mariña, mentras que os B xogan tamén o domingo pero ás 12 con Narón. Tamén temos cita co rugby, porque o Fendetestas ten partido co M14 na Coruña contra o Ferrol mañá ás 3 da tarde e en hockey a patins, o domingo o hockey As Pontes visita ao Cambre ás 11:30 co encontro do equipo Levín ante o conxunto local e xa a 1:15 co enfrontamento entre os dous equipos da categoría Benxamín. Foi todo por hoxe, completábamos ademais semana porque é venres, volvemos o vindeiro luns. Agora quedanos recomendarvos que disfrutéis da fin de semana, porque ia sendo hora que puidéramos facelos en agua. Así que aproveitade e quedamos xa para o vindeiro luns con máis información. O dito, feliz fin de semana, boa noite e bo descanso.